O texto bíblico de hoxe é João, capítulo 14, versículos de 7 a 14. Filipe, o apóstolo, diz para Jesús: «Móstranos o Pai e iso nos basta». E Jesús lhe responde: «Filipe, tanto tempo estou convosco e aínda non me coñeces? Quen me viu, viu o Pai. Ou non acreditas que eu estou no Pai e o Pai está en min? Se non acreditas pelas miñas palabras, acredita pelas miñas obras. Miñas obras, tamén miñas palabras, acreditan que eu estou no Pai e o Pai está en min. E vocês tamén farán as mesmas obras que eu faço e até maiores se vocês están unidos a min. Tudo o que pedirdes ao Pai en meu nome, Ele vos-lo concederá». Que profundidade neste texto. Jesús claramente se manifesta como aquele que está íntimamente unido ao seu Pai, até o ponto que ele diz que tudo o que ele faz, tudo o que ele fala, é expressão dessa união com seu Pai. Jesús vivía sempre en unión con seu Pai, só facía súa vontade, só falaba o que ele, o Pai, lhe inspiraba, e iso porque Jesús tiña unha profunda vida de oración. Pasaba noites enteiras rezando e depois esa intimidade que tiña con seu Pai na oración se manifestaba na súa vida. Esta é a esencia da vida espiritual, estar unidos a Deus. Mas estar unidos a Deus non só en momentos especiais, cando vamos na igreja, cando rezamos, cando lemos a palabra de Deus, cando facemos un retiro. Estar unidos a Deus tamén no cotidiano, de maneira que, como Jesús nos fala neste texto, todas nosas palabras, todas nosas ações sexan expresión desa unión íntima que temos con Deus. Túa vida, túas palabras son expresión desa unión íntima que você ten con Deus. Ás veces, corremos o risco de viver a fe separada da vida. Vivemos nosa unión con Deus en momentos especiais, na igreja, durante a misa, cando estamos rezando, cando nos confesamos, lemos a palabra de Deus, estamos en un retiro. En ese momento é como se a gente se colocase unha veste espiritual. Porén, depois, saímos para a vida e no cotidiano é como se a gente tirase esa veste religiosa e vestise unha veste humana. O ideal, e isto que nos ensina Jesús no texto de hoxe, é que nosa vida cotidiana, cualquier coisa que a gente fizer, seja expresión desa unión con Deus. E como eu sei que o que eu faço é expresión desa unión con Deus? Jesús nos diz no texto de hoxe que quen esteja unido a Ele fará as obras que Ele facía. Non está se referindo a facer coisas extraordinarias e milagres, mas aquelas obras de amor que Jesús realizaba. Cuando estamos unidos a Deus, transparentamos esa presenza de Deus en noso ollar, en nosas palabras que son máis amorosas, respeitosas, en nosos actos, en nosos gestos, na cualidade de noso modo de agir. Cando você ve unha persoa que está unida a Deus, ve algo especial nela, unha paz, unha serenidade, unha alegría que só pode vir de Deus.
Esta é a manifestación de que estamos unidos a Deus. Mas iso non se consegue de un día para o outro. Precisa todo un treinamento para a xente viver na vida aquilo que experimentamos na oración con Deus. Por tanto, o primeiro paso é ter unha intimidade profunda con Deus na oración. E non estou me referindo a esa oración esporádica, moito pouco duradoura, de algúns minutos e unha vez no día. Estou me referindo a unha oración máis profunda, máis duradoura, unha oración máis íntima con Deus. Cando você ten este tipo de oración, entón iso vai se manifestar depois na túa vida. E así entenderemos tamén a última frase do texto de hoxe: tudo o que pedirdes ao Pai en meu nome, Ele vos-lo concederá. Por qué? Porque se eu estou unido a Deus a través da oración e miña vida se corresponde con esa oración, tudo o que eu pesa vai surgir desde aí, desde esa íntima unión con Deus. E non vou pedir coisas extrañas, alheias ou intereseiras só para meu proveito. Vou pedir coisas para que en mí e en miña vida se faça a vontade de Deus. E aí certamente Deus vai me conceder tudo o que eu lhe pedir. Hoxe, renova túa intimidade con Deus na oración para que túa vida seja expresión desa unión con Deus. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.